Os fracasos na xestión non se explican, asúmense. É a resposta do presidente da Deputación de Pontevedra ás críticas do alcalde de Vilagarcía, despois de que se denegara a vila unha achega do Plan Extra. Luís López negou que haxa intereses políticos tras a decisión e defendeu o traballo dos técnicos provinciais. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta e outras informacións antes titulares. O BNG de Ribeira denuncia o estado de abandono das instalacións portuarias do municipio. Piden aportos, maiores investimentos para garantir o mantemento das instalacións e a seguridade dos usuarios. Visita do delegado do Goberno á empresa Casloa no Grove. Pedro Blanco sinalou a aposta da compañía pola vivenda industrializada como unha boa opción para afrontar o problema da vivenda. Ribeira conmemorará este luns 23 de marzo o 120 aniversario do outorgamento do seu título de cidade. Os actos incluirán unha ponencia a cargo do cronista oficial Xosé María Fernández Pazos. A Asociación O Castro de Baión impulsa unha xornada sobre as causas e as consecuencias do idadismo. O obxectivo é que as conclusións se recollan e apliquen nos concellos. Estamos nas novas do día, comezamos. O presidente da Deputación de Pontevedra aconsella ao alcalde de Vilagarcía que asuma os seus fallos. É a resposta de Luís López á polémica aberta despois de que a institución provincial denegara á capital arousá unha achega no marco do Plan Extra. Alberto Varela considera que a decisión responde a intereses electorais e anunciou que recorrerá ao contencioso. López negou estas acusacións e defendeu o traballo dos técnicos da Deputación. O presidente da Deputación de Pontevedra saiu hoxe o paso das críticas do alcalde de Vilagarcía despois de que a institución excluíra a capital arousá do segundo Plan Extra. Alberto Varela anunciou que levará a cuestión ao contencioso. Os fracasos na xestión non se explican, asúmense. Isto é o que ten que facer o alcalde de Vilagarcía. Por iso que eu creo que é mellor asumir a súa responsabilidade, deixarse de ameazas e, lóxicamente, toda a liberdade para acudir ao contencioso administrativo onde dispoña. López rexeitou que detrás desta decisión exista calquera motivación política e defendeu o traballo dos técnicos da Deputación. Admito a crítica, admito a frustración pola perda no caso de Vilagarcía, ata 1,1 millón de fondos, que era o que podía optar, pero donde, precisamente neste concello, é unha tónica habitual a perda de fondos. Por tanto, admito todo eso. O que non admito é que o alcalde da terceira cidade da provincia utilice con fins partidistas o traballo riguroso dos técnicos que temos aquí na Diputación. Ademais, o presidente asegurou que Rabella tivo a oportunidade de corrixir os erros detectados na súa solicitude, pero que as achegas foron insuficientes para dar luz verde ao proxecto para mellorar as rúas Aduana e Cruz en Carril. Vilagarcía tuvo a oportunidade de enmendar todas as deficiencias que tiña o seu expediente, a súa solicitude, se non quixo, se non pudo, ou se non soubo, entendede que é unha explicación que ten que dar aos veciños de Carril. É como explica o alcalde que pretendera xustificar con 3 folios, que foi o último requerimento que se lle fixo, unha documentación necesaria para poder recibir ata 1,1 millón de euros. López recordou ademais outras achegas que recibiu Vilagarcía por parte da Deputación Provincial para actuacións no concello. No que vai de mandato, a vila recibiu 8,3 millóns de euros. Demostración, dixo, de imparcialidade no reparto de axudas. 5 concellos na comarca do Salnés non gobernados polo PP si tiveron esos fondos. Como explica o alcalde que unha suposta conspiración neste segundo Plan Extra lle permitira no primeiro Plan Extra recibir 1,1 millón de euros que foron para a piscina de Fonte Carmoa. Insisto, o Concello de Vilagarcía se caracteriza pola perda de bastantes fondos.
Un dos máis recentes foron case 100.000 euros da Diputación no Parque de Cabadelo. Outro concello que quedou fora deste segundo plan extra foi o de Cambados, cun proxecto para construir un skate park no Pombal. Neste caso, o goberno local anunciou que presentará un recurso de reposición contra a Deputación. O PSDG súmase ás asociacións de AMPAs galegas e carga contra o nomeamento de Santiago Freire como novo director territorial de Educación na provincia da Coruña. Pero os socialistas trátase dunha mostra máis do total desinterese da Consellería de Educación por atender as necesidades reais da comunidade educativa da provincia. O deputado do PSDG no Parlamento de Galicia, Aitor Bouza, criticou con dureza esta designación, cualificándoa de desacertada, atendendo ás polémicas suscitadas polo exrexedor noiés polos seus chistes machistas e franquistas en diversos actos cando estaba á fronte da alcaldía e polo feito de que está a ser investigado polo gasto excesivo de facturas que o Grupo Municipal do PP pasaba ao Concello con cargo á asignación anual correspondente a cada partido político con representación municipal. O BNG de Ribeira denuncia o estado de abandono de boa parte das instalacións portuarias do municipio. Piden a Portos de Galicia investimentos por valor de 150.000 euros para garantir o mantemento das instalacións e a seguridade dos usuarios. A pesar de ser o principal porto de baixura de Europa, Ribeira presenta numerosas deficiencias nas súas instalacións portuarias derivadas principalmente da falla de mantemento. O BNG vende denunciar o estado de abandono do porto con problemas de limpeza e deficiencias na pavimentación. Vemos como as estradas dos portos de Ribeira están completamente esnaquizadas, sen que haxa investimentos suficientes para poder pavimentalas ou incluso cheas de lixo, que é un lixo de plástico, sobre todo, que acaba no mar e, por tanto, acaba sendo un foco de contaminación. Exixímoslle non só a Portos de Galiza, senón tamén ao Concello de Ribeira que fagan as actuacións oportunas para exixirlle un mellor mantemento dos portos do noso municipio, xa que tamén na Corporación Municipal de Ribeira existe un concelleiro que cobra preto de 20.000 euros ao ano e que, por tanto, ten que facer demostrar co seu traballo que os portos de Ribeira melloran o seu estado de mantemento, non só polo propio sector, que é fundamental, senón porque as dársenas de Ribeira tamén son espazos que os usa toda a poboación do noso municipio. A situación, din os nacionalistas, é extensiva a outros peiraos con problemas constantes no alumeado e instalacións en mal estado que supoñen mesmo un risco para os usuarios. Problemas básicos de iluminación que nos rexistran os usuarios en dársenas como, por exemplo, Corrubedo, Castiñeiras ou Ameixida, que levan non só uns poucos días sen luz, senón que son meses e incluso, no caso de Corrubedo, son anos nos que se leva denunciando que o sistema de iluminación de portos non funciona correctamente. Tamén existen outra serie de eivas, como por exemplo que no Porto de Aguiño a escaleira de pedra que usan diariamente percebeiros e mariscadores pois está esnaquizada e leva máis dun ano así sen que Portos de Galiza faga nada por remedialo. Outras actuacións, como podemos ver no Porto de Ribeira, que hai unha roda tapando un buraco de saneamento e, por tanto, que ten varios metros de profundidade e supón un perigo, non só para o tráfico rodado, senón que para calquera persoa que estea paseando polo Porto de Ribeira, pois pode supoñer un auténtico perigo para as vidas das persoas. Os nacionalistas reclaman a Portos de Galicia investimentos por valor de 150.000 euros para realizar as melloras que precisan os distintos peiraos do municipio, tal e como recoñían nunha emenda presentada aos orzamentos da Xunta que foi rexeitada polo Partido Popular. Pontevedra levará ao pleno do luns a aprobación definitiva dos seus orzamentos pro 2026. Faino despois de desestimar a única alegación ao documento formulada por Vox. Segundo explican dende o goberno local, tras ser remitida aos servizos técnicos municipais, foi rexeitada por non axustarse aos criterios legais exixidos. A alegación dividíase en dúas partes. A primeira baseábase nun erro na transcripción da cifra total do orzamento, unha cuestión sobre a cal o secretario do pleno emitiu un informe aclarando que non tiña ningunha transcendencia, segundo o concelleiro de Economía. E a segunda parte foi desestimada pola intervención municipal ao carecer de fundamento xurídico rigoroso. Unha vez emitidos os informes técnicos, o procedimento pasou pola celebración dunha xunta de goberno extraordinaria que acordou formalmente a desestimación desta reclamación. Con este paso previo completado, o documento debaterase no pleno municipal do vindeiro luns. A expectativa
iniciativa do Goberno local é que as contas estean plenamente operativas de inmediato. Raimundo González calificou as contas de 2026 como históricas pro municipio ao acadar os 103.768.000 euros. Apostar pola vivenda industrializada para dar resposta á alta demanda é a proposta que lanza a empresa Casloa. Con sede no Grove, a compañía traballa neste modelo de innovación no sector da construción que permite optimizar os procesos e abaratar os custos. Esta liña de negocio súmase a outra que a empresa xa ten en marcha, a fabricación de casas cápsula sostibles. Construir unha vivenda optimizando os procesos de xeito máis rápido e cun resultado moito máis eficiente e máis barato que co procedemento tradicional. Nesta empresa do Grove teñeno claro, o futuro da vivenda pasa pola construción industrializada. Son estruturas feitas nunha nave industrial e montadas en situ no sitio onde vamos fazer a casa. No noso caso, nos vamos de especializar en steel frame, que é construcción de aceiro ligero, e despois vamos montar distintas capas, tanto nas fachadas como paredes, para facer un bo aislamento e montala moito máis rápido. En cuanto a aislamento, é moi superior a unha vivenda tradicional. Para instalar esta vivenda industrializada só é preciso contar cun terreo edificable. A casa montarase en España con componentes fabricados aquí e outros que chegarán dende China. A única diferencia é que, en vez de levar o que é os pilares e as placas de hormigón, nos facémoslas en aceiro. Despois unimos os distintas capas que nos queiramos para que cumplan normativa e depende a zona. Eu creo que podemos falar ao mellor de 100 metros cuadrados sobre uns 150.000 euros chave en man. Nos queremos facer unha vivenda para a xente. Quero dicir con isto, o que non queremos facer unha vivenda con grandes lujos, nin cousas, con porches enormes, non. Queremos facer unha vivenda barata e de calidad para todo o mundo. Con estas vivendas industrializadas, a empresa Casloa quere responder a unha demanda que detectou a raíz da súa primeira liña de negocio. Son estas vivendas cápsulas pensadas sobre todo para un uso máis turístico ou vacacional. Avanzamos xa un pouco máis na segunda liña de negocio que vamos a poñer en marcha en breve, que é a vivenda industrializada. Para dar un paso máis no que na demanda que había de vivenda, que o que vimos experimentando coas visitas que viñeron ata o momento, e vai a ser xa especializado con máis dormitorios, digamos, isto se vai a especializar máis en tema turístico. Estas cápsulas fabricanse en China. O seu prezo oscila entre os 25.000 euros da opción máis básica aos 73.000 da totalmente equipada. A xente busca isto como negocio, como apartamento turístico ou como negocio de alquiler. Casloa xa vendeu 12 destas cápsulas que están instaladas en puntos de Andalucía, Canarias, Asturias ou Valencia. Hoxe o delegado do Goberno en Galicia e o alcalde do Grove visitaron a casa cápsula que Casloa ten como modelo. Tamén coñeceron de primeira man os avances na liña de negocio ao redor da vivenda industrializada. Durante a visita, Pedro Blanco puxo en valor o papel de iniciativas como esta, que sitúan a Galicia na vanguarda dun novo modelo de edificación baseado na industrialización, a eficiencia e a sustentabilidade. Neste senso, Blanco subliñou que o Goberno de España está impulsar un cambio de paradigma no sector da construción, apostando por modelos máis modernos e eficientes que permitan aumentar a oferta de vivenda e facelo en mellores condicións. Así, lembrou a posta en marcha do PERTE da vivenda industrializada dotado con 1.300 millóns de euros, co obxectivo de modernizar o sector e favorecer este tipo de iniciativas. O delegado incidiu tamén na importancia da colaboración público-privada para afrontar o reto da vivenda. Pola súa banda, pro rexedor José Antonio Cacabelos, a aposta pola vivenda industrializada podería ser unha opción á hora de construir vivenda pública. Casloa é un exemplo de que Galicia está á vanguarda da construción da vivenda industrializada. E son modelos que son moito máis sostibles, moito máis rápidos e, sobre todo, moito máis respetuosos co medio ambiente. Eu creo que neste senso é un dos camiños que temos que tomar. Creo que é fundamental gañarlle tempo ao tempo e ante unha eventualidade como a que estamos vivindo, que é unha auténtica necesidade ou crisis ou urxencia habitacional, creo que a vivenda industrializada pode ser unha boa solución. E así
o determinou pois o presidente do goberno, Pedro Sánchez, cando plantea ese PERTE da vivenda industrializada con 1.300 millóns de euros para este tipo de construcións. Temos comprado un terreo que queremos dedicar precisamente a vivenda pública e asequible principalmente para os xoves, e creo que públicamente polo menos temos que reflexionalo e pensalo, porque si é certo, como decían aquí, as calidades son máximas, a confortabilidade, o aillamento e o coste, e iso para nós de cara a promover públicamente, polo menos eu teño que poñelo en riba da mesa. A Xunta informou de que está a traballar na redacción das bases técnicas para poder licitar canto antes o proxecto para a construción da que será a nova residencia de maiores de Ribeira, unha vez elixida a súa localización. Dende a Xunta destacaron tamén que a nova residencia pública disporá dun total de 120 prazas, un 20% máis das previstas no proxecto inicial. Pola súa parte, o Concello está xa a elaborar o convenio de cesión á Xunta dos terreos nos que se levantará o futuro centro residencial, unha parcela de propiedade municipal situada no lugar de Cruxeiras, que, segundo confirmou a Consellería de Política Social, cumpre con todos os requisitos para levar a cabo esta actuación comprometida polo Goberno galego. Ribeira celebrará este vindeiro luns 23 de marzo un acto para conmemorar o 120 aniversario do seu nomeamento como cidade. Desenvolverase no Auditorio Municipal ás 7 da tarde e consistirá nunha ponencia a cargo do cronista oficial Xosé María Fernández Pazos, que afondará na historia da localidade. Ribeira conmemorará este vindeiro luns o 120 aniversario do outorgamento por parte do rei Alfonso XIII á localidade do título de cidade. Será no Auditorio Municipal ás 7 da tarde e consistirá nunha ponencia a cargo do cronista oficial, Xosé María Fernández Pazos, que afondará na historia deste efeméride. Vamos a festexar pois ese orgullo con un acto no que o cronista oficial de Ribeira, que como sabedes é Xosé María Fernández Pazos, pois nos vai a explicar parte da nosa historia vencellada a este fito histórico, como digo, como chegou o noso municipio a conseguir este título de cidade, e ademais vamos a aproveitar para facer pois o acto oficial de José María como cronista oficial, porque a pesares de que foi nomeado por acordo plenario no ano 2023, todavía pois non se fixo ese acto institucional. Aproveitarase tamén ese día para devolver ao seu lugar orixinario o monolito conmemorativo inaugurado no seu día polas súas majestades os reis na Praza do Centenario, cando se cumprían 100 anos desta distinción. Devolver ao seu lugar orixinario pois o monolito que en xullo do ano 2006 inauguraron pois as súas majestades coa súa visita a Ribeira para celebrar aquel centenario, un monolito que foi retirado cando se fixeron as obras da Plaza do Centenario e que volverá a presidir pois esa entrada que hoxe se ve pois de outro xeito, co auditorio detrás, etc, etc, que creemos que é pois símbolo tamén da nosa historia. A alcaldesa aproveitou o acto para presentar tamén as primeiras xornadas históricas de Ribeira, que se desenvolverán ao longo de toda a vindeira semana, do 24 ao 27 de marzo, con 4 conferencias no Auditorio Municipal, que porán en valor tamén a historia do municipio e que correrán a cargo do propio Xosé María Fernández Pazos, do director do Museo Valle Inclán da Pobra, Antonio González Millán, e os membros da Real Academia Galega, Claudio González e Xosé Luis Axeitos. Facemos unha pausa para publicidade, non marchen. O Executivo no IES iniciou hai varias semanas dúas actuacións que teñen como principal finalidade o adecentamento en pedra de varios camiños no entorno da Chaínza e o Obre. As actuacións, cun orzamento total duns 165.000 euros, van con cargo ao Plan de Sostenibilidade Turística en Destino da Ría de Muros Noia, con fondos europeos. As xestións realizadas polo actual goberno municipal á súa chegada ao Concello permitiron sacar adiante finalmente estes dous proxectos incluídos no Plan de Sostenibilidade Turística en Destino da Ría de Muros Noia, con fondos europeos. Trátase por unha banda do adecentamento en pedra de varios camiños no entorno da Chaínza e tamén a construción dunha senda peonil no Obre. Cando nos chegamos ao goberno, este proxecto iba a quedar sin executar.
iba a quedar sin executar porque quedaban moi poucos meses e eran un montón de obras que había que licitar. De feito, nas administracións superiores, tanto na Xunta como no Ministerio, porque hai un órgano de xestión do programa que é tripartito, Administración Local, Autonómica e Nacional, non daban un peso porque isto se pudera levar a cabo. Bueno, con un esforzo administrativo moi grande e a cooperación de outros concellos, conseguimos montar un equipo que levou a cabo estas licitacións que se iban clarísimamente a perder. Non só se levaron a cabo, sino que ademais se melloraron e se modificaron. De feito, hai algúns programas destes, como Carping de Caravanas, que estaba previsto executar en outro sitio, e que se incrementou o importe máis do doble. Ou estes camiños que tiñan un trazado inicial que tamén se veu incrementado na súa inversión. As dúas actuacións, que suman no seu total uns 165.000 euros, permitirán mellorar as conexións coa vía marítima do Camiño de Santiago ao seu paso polo concello. O que permite, digamos, que estas pasarelas melloran a conexión co Camiño de Santiago, co Camiño Marítimo, que ven de Porto do Son neste caso, e por lo tanto ofrece, digamos, que unha mellora turística na vila e tamén unha senda para os noieses e noiesas que é unha das rutas pois que fan habitualmente para pois no seu paseo diario, non? En total é unha inversión de aproximadamente 165.000 euros bueno, unha obra máis que licitamos e executamos durante estes meses. Dende o Concello confían en que os traballos estean rematados nas próximas semanas. A Pobra pon en marcha unha nova campaña de compostaxe doméstica coa entrega de 25 composteiros destinados á veciñanza que dispoña dunha horta ou xardín dunha superficie mínima de 25 metros cadrados. As persoas participantes recibirán de maneira completamente gratuita un composteiro, un manual de compostaxe e un remexedor. E como novidade, un caldeiro para facilitar a recollida dos restos de comida, reducindo así a cantidade de residuos orgánicos que se depositan no colector xeral. No momento da entrega do material compartiránse tamén nocións básicas para iniciar o proceso correctamente e obter un compost de calidade. A coordinación da recepción de solicitudes e a entrega do material proporcionado por Sogama será xestionado polo Servizo de Medio Ambiente Municipal. Lousame abriu o prazo de reserva de praza no punto de atención á infancia para o vindeiro curso 26-27. O prazo estará aberto ata o vindeiro 15 de abril. As persoas interesadas poden dirixirse ao Departamento de Servizos Sociais, onde se lles facilitará a información e a documentación precisas ou descargar a solicitude a través da propia páxina web municipal concellodelousame.gal. O punto de atención á infancia, PAI, oferta un servizo de gardería para nenos e nenas de 0 a 3 anos co obxectivo de facilitarlles ás familias da localidade a conciliación da vida familiar e laboral. A Asociación O Castro de Baión de Vilanova presentou a súa programación para este semestre. Entre as diferentes propostas destaca unha xornada sobre idadismo. Celebrarase o vindeiro 16 de abril e trátase dunha experiencia pioneira en Galicia. Está prevista a participación de representantes da Xunta de Deputación de Pontevedra, concellos e varios sectores importantes na loita contra a discriminación por idade. Tamén asistirán membros da Cátedra de Idadismo da Universidade de Vigo, da Sociedade Galega de Xeriatría e Xerontoloxía e mesmo entidades bancarias. No marco da programación destaca a segunda xornada sobre a discapacidade. Aquí intervirán diferentes asociacións que compartirán escenario con David Riaño, paciente de ELA. A Xuntanza de Corais, con 7 formacións de Galicia e Portugal, ou a mostra de oficios, tradicións e costumes que este ano recreará unha aldea dos anos 50, completan esta programación semestral. A veces está tan metido, tan integrado na sociedade que, bueno, hai condutas de edadismo, é dicir, de discriminación ás persoas maiores que pasan desapercibidas, pero iso ten un custo. É un tema de que a idea é sacar conclusións aí para que? Pois para a nosa idea é logo despois aplicalos en todos os concellos do Salnés. Estas conclusiones se lle enviarán
porque aquí tamén hai unha representación dos alcaldes e dos servicios sociais de cada concello. Entonces, é unha charla moi global, unha xornada moi interesante. O pianista James Rhodes amosa o seu apoio ao Solifest, iniciativa impulsada pola Asociación Veciñal do Piñeiriño en Vilagarcía. A través dun vídeo, o músico británico anima a xente a acudir a esta iniciativa solidaria que se vai celebrar o 19 de abril. Hola meus, son James Rhodes e quero invitarvos a que vaiades o 19 de abril ao Solifest que se vai celebrar no barrio do Piñeiriño en Vilagarcía. Oxalá puidese estar aí en persoa. Necesitamos máis festivais como este. O vídeo de James Rhodes emocionou os veciños do barrio do Piñeiriño, en especial os usuarios de Amenceras Pace, entidade beneficiaria desta iniciativa solidaria. En redes sociais compartiron tamén vídeos reaccionando ás palabras do músico. Ademais, logo de ver a súa mensaxe no Centro de Atención Integral Princesa Leticia, comezaron a preparar varios agasallos feitos por eles mesmos, como forma de agradecerlle a súa solidariedade. Dende a Asociación Veciñal do Piñeiriño foron máis alá, xa trasladaron a súa invitación a Rhodes para que o 19 de abril veña a Vilagarcía recoller en persoa estes agasallos e asistir ao Solifest. O compositor confirmou xa que virá el mesmo recoller o agasallo, probablemente o día 26 de marzo, na véspera do concerto que ten programado no Auditorio Vilagarcián para presentar o seu novo espectáculo Manía. Formar profesionais en animación sociocultural é o obxectivo da iniciativa impulsada polo Concello de Cambados e a Escola Oficial de Tempo Libre o Muxe. Trátase dun curso para obter unha titulación oficial certificada pola Xunta de Galicia. Comezará o 10 de abril e conta con 15 prazas dispoñibles. Dende o Concello, dende a Concellería de Deportes, creemos moi importante que a xente debe estar formada, sobre todo para traballar con menores de idade nestes tempos de vacacións, que pasan toda a mañán pois con estes monitores, pois que mellor que ofertar estes cursos e que mellor que da man de alguén de Cambados, porque, como sempre decimos, apostamos pola xente cambadesa. En Cambados hai, pois, moitísima mocidade que comeza, bueno, co seu primeiro emprego neste eido, no? Que non solamente o título sirve para traballar con nenos, tamén podes traballar en centro de día, en hotéis, en campings, hai un abanico moi grande no que desarrollar a túa actividade laboral e incluso durante todo o ano. Sí que é superimportante e básico que estén formados. A formación prolongarase ata o 31 de maio. Impartirase os venres pola tarde e os sábados e domingos en xornada de mañá e tarde. Ademais, será semipresencial para facilitar aos participantes a asistencia. O curso terá parte teórica e parte práctica. Esta segunda comezará unha vez finalizada a primeira e suporá a realización de 150 horas de prácticas en campamentos, campus, concellos ou establecementos da zona cos que o centro ten convenio. Tamén se ofrece unha formación específica en actividades acuáticas de kayak e paddle surf. Os interesados en participar poden inscribirse no enderezo electrónico etlomuxe@gmail.com. O curso ten un custo de 290 €, con desconto especial para os veciños de Cambados, estudantes, usuarios do carné xoven e desempregados. Falámoslles agora de deportes. Ribeira acollerá o vindeiro sábado 28 de marzo a 14ª velada de boxeo que organiza o club El Canario. Será no pabillón Torres Colomer de Palmeira e constará de 8 combates, un deles profesional. O pabillón municipal Torres Colomer de Palmeira acollerá o sábado 28 de marzo unha nova edición da velada de boxeo que organiza o club El Canario. Dará comezo ás 6 da tarde. En el prevense un total de 8 combates, un deles de categoría profesional. Traemos un combate profesional entre Juanca de Vigo y un chico de Portugal, que el chaval Juanca está empezando con la carrera profesional y desde el club le echamos una mano. Después también tendremos un combate de chicas que se van a celebrar el campeonato gallego neoprofesional, 5 asaltos de 2,
Silvia y Carla, del Equilátero de Santiago y del Narón del Club Narón de Narón, evidentemente. Y ese va a ser un espectáculo, esas dos niñas. Y después, por parte de nuestro club, compite Lucas, que va a ser su segundo combate, Fran, su segundo combate, Juan Antonio va por el sexto, si no me equivoco, y el señor Mauro va por el 12º, si no me equivoco. Ya estos dos últimos niños ya tienen un poquito más de tablas, pero el pequeño Lucas y Crujeras van ahí a darlo todo en su segundo combate. Dende o Concello que colabora coa iniciativa fan unha chamada a asistir ese día a presenciar a velada. E a verdade é que é un orgullo que podamos ter este tipo de eventos para Ribeira, que vexamos que Ribeira sigue nutríndose de todo tipo de deportes e que no mundo do boxeo pois cada día vamos sendo un referente gracias a Boxeo Canario. Dende a Concellería de Deportes animamos a todos a vir ver esta velada. As entradas terán un custe de 10 euros e poderán adquirirse en taquilla o mesmo día da velada. Dende a organización agradecen tamén ao Concello o seu apoio, así como tamén ao resto de empresas colaboradoras, xa que sen a súa axuda non poderían realizar este evento. Rematamos o informativo de hoxe no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira para visitar a terceira edición da exposición en arte, a Mostra de Mulleres Creadoras de Ribeira. A exposición inaugurada a primeiros deste mes de marzo pon en valor o talento feminino. Nesta edición participan un total de 46 artistas, tanto noveis como consagradas. A mostra caracterízase polo seu carácter colectivo e pola variedade de disciplinas representadas, que inclúen pintura, debuxo, grabado, artesanía ou fotografía, entre outras. A exposición poderá visitarse ata finais deste mes de marzo. Quedan con imaxes desta exposición Empoderarte. A actualidade volve o luns a Canal Rías Baixas. Que pasen unha feliz fin de semana.